Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos no Faladoiro hoxe en tempo de tertulia con Jano Leis, con Milagros Otero e con Pepe Castro. Vimos de falar da situación en Santiago e imos ca outra gran noticia da xornada, da semana, do mes e do ano. A abdicación do rei no seu fillo, o príncipe Felipe, que reinará baixo o nome de Felipe VI, e que será proclamado rei nun prazo de 4 a 6 semanas, según dicían esta tarde dende a Zarzuela. Bueno, hai hoxe, por suposto, moitísimas reaccións de moi distinto signo, mentres forzas políticas como PP, PSOE, UPyD ou Ciudadáns pois defenden a continuidade da monarquía e o traballo desempeñado polo rei. Pois outras como PNV e CiU aproveitan para pedir unha revisión do modelo de Estado, para insistir nas súas reivindicacións soberanistas ou territoriais, e partidos como Izquierda Unida, Podemos ou Bloque pois insisten en pedir un referendo que decida entre monarquía e república. Bueno, estas son un pouco as reaccións que hai políticas. Eu quero ver na mesa a nivel persoal, dende a perspectiva humana, que vos parece a noticia. Fai ben o rei en abdicar? É un bo momento? Jano, ti que pensas? Jano, será o máis republicano de vos tres? Non sei, sí, seguramente. Dos tres seguramente, non? Eu confeso que son convicto e confeso republicano. E ao mellor igual o que vou dicir logo despois, ao mellor non encaixa perfectamente con este sentimento profundamente republicano. Bueno, a min a primeira pregunta que creo que nos debemos de facer é o porqué. Por que abdica o rei? E segundo, por que o fai neste momento? E a mí non me cabe outra lectura máis, e que conste que valoro positivamente a abdicación. Incluso creo que tardou en abdicar o rei. Porque eu creo que o futuro deste país, se mantén a monarquía, pasaba inevitablemente por este feito e pasa polo príncipe Felipe, futuro Felipe VI. Bueno, para min hai unha lectura de por que o fai neste momento, e ao mellor fai unha lectura que pode alguén interpretar como unha lectura excesivamente catastrofista, pero creo que non é así. Eu creo que hai moita xente neste país que son os que realmente ao final controlan a situación, que empezan a comprobar que que a situación empeza a superarnos a todos, incluso a clase política, e que, por lo tanto, é absolutamente imprescindible acometer eso que algúns, por lo menos eu, e eu tomo a palabra de outros, chaman como a segunda transición. Eu creo que este país, a Constitución cumpliu o seu papel. Era unha Constitución que se elaborou nun momento determinado da historia de España, que tiña clarísimamente dous obxectivos, que era consolidar a democracia en España e incorporar a España en Europa. Os tempos pasaron e os tempos mudaron significativamente. Para empezar, estamos integrados plenamente en Europa. Xa, unha primeira razón para que nos plantemos adaptar a Constitución a ese novo marco político no que estamos instalados. Pero o que sí é certo é que hai que introducir gran cantidade de reformas neste país. E estas reformas solamente se poden facer, evidentemente, a través do consenso das grandes forzas políticas. Cando falo de grandes forzas políticas non nos reduzo só a Partido Socialista e a Partido Popular, de grandes forzas políticas. Hai que facer unha reforma constitucional. Ten que ser unha reforma en clave profundamente rexeneracionista deste país. E, polo tanto, para iso ten que haber personaxes que neste momento aínda voto en falta, que lideren ese proceso. E claro, isto por onde ten que empezar, porque quen ten que fazer esa labor de arbitraxe fundamentalmente ten que ser a Coroa. E a Coroa non estaba, temos que reconocelo, legitimada para cumplir ese papel, polos últimos acontecementos, polos últimos erros que cometeu a Coroa. Por tanto, eu desde ese punto de vista interpreto en clave positiva esa abdicación, porque creo que o príncipe Felipe sí pode, por razóns ainda que só seña culturais e xeneracionais, cumplir ese papel de arbitraxe e de dinamizador de un proceso
de reformas profundas que este país ten que acometer de maneira absolutamente inevitable, porque estamos neste momento no abismo e a pesar de que se pretenda transmitir a idea de que estamos remontando, etc., o que estamos é arrastrándonos polo abismo. E arrastrando polo abismo non o podemos facer durante máis tempo mentre non acometamos profundas reformas que cambien o modelo productivo deste país e, polo tanto, haxa unha auténtica recuperación económica e un modelo e un cambio que ten que afectar a cuestións institucionais, a cuestións da arquitectura territorial do Estado, é dicir, moitísimas cuestións que é necesario unha nova xeneración de políticos que estean realmente legitimados e capacitados para levar adiante ese labor. E eu, nese contexto onde inscribo esta abdicación do rei. Bueno, pois a Jano non lle parece mal, parecelle que é unha boa decisión. A ver, a Milagros. Eu penso que é unha decisión boa. Penso que os motivos polos que dimite o rei poden ser moitos motivos, dende logo el debe ter os seus privados, posiblemente non se sepan hasta dentro de moito tempo, porque a historia é así, pero simplemente al velo, pois xa se ve por que ten que dimitir, porque realmente é unha persoa pois que está cansada, que ten problemas de saúde, é unha persoa que lle costa moito traballo desplazarse, moverse, estar, en fin, moitas cousas. Entón eu penso que tería, como fixo no seu día incluso o Papa Benedicto, que foi unha cousa para min moito máis, digamos, importante dende o punto de vista que era o primeiro Papa realmente que dimitía, o que dimitía... Moi impactante, sí. Foi moito máis impactante do meu punto de vista, porque a fin monarcas dimitiron máis ao longo da historia, non? O problema de si debe haber ou non debe haber monarquía en España, eu penso que se debe ver en clave de que é a monarquía en España e para que sirve. Que tipo de monarquía hai en España? En España hai unha monarquía constitucional e, polo tanto, o papel do rei é un papel moi concreto. É un papel que unha serie de persoas, algunhas persoas, din que porque ten que haber un rei, porque simplemente por nacer, por non se pode ser rei de os demais. Pois, evidentemente, se tuveramos un rei que saliera tonto, como algún saliu na historia, en moitos países, non digo concretamente España, pero en moitos países do mundo, a mellor lle toca un que non se sea tan válido para o seu traballo. Pero non é o caso do Príncipe de Asturias, porque o Príncipe de Asturias é unha persoa que foi educada dende o principio, dende o primeiro momento, dende a súa infancia para ser rei, e hoxe en día é unha persoa que ten unha gran preparación para iso. E a figura do rei en España, o cargo que ten encargado, as funcións que ten encargadas son funcións que non pode desenrolar, por exemplo, un presidente. Non pode, porque son funcións apartidistas, son funcións que veuse perfectamente no momento do golpe de Estado, con todas as implicaciones que poderan ter, que eso non ven a conto neste momento, pero o papel que fixo o rei non podía ter feito ningunha outra persoa, porque a figura do rei é unha figura que é o xefe da nación, pero a partidista, está por fora, non é o presidente do goberno electo. E se temos unha persoa como hai en España que está perfectamente preparada, supoño que eso o reconocerán todos, incluso os que queren abolir a monarquía, para desenrolar esa función, pois eu non vexo un momento, ademais tal como estamos agora, para abrir un novo frente e para querernos cargar agora tamén a figura da monarquía en España. Pareceme que sería inoportuno. A ver, Pepe. Eu teño unha teoría que hai que marchar sempre dun lugar 5 minutos antes, iba a decir de que te voten, non é o caso do rei, que non iba a votar ninguén, pero 5 minutos antes de que estorbes. Sí. En este sentido, eu creo que el pola mañán, cando falou ao país, dou a clave. É necesario dar paso a unha nova xeración, porque o país ten novos problemas, como ben apuntaba Jano. Hai unha serie de cuestións, temos a crisis económica, a crisis política, a crisis do bipartidismo, unha crisis institucional, o problema territorial, é dicir, hai unha serie de cuestións que están enriba da mesa que é necesario resolver, solventar. E estas cuestións son novas, son propias dunha xeración distinta á xeración do rei e dos políticos que nos precederon. Entón, hai que dar paso a unha nova xente. Como apuntaba Milagros, o príncipe é unha persona moi ben formada, ben facendo desde fai tempo un máster de realeza, facendo frente ás cuestións que lle correspondían como príncipe de Asturias e sustituindo incluso ao rei en algunhas cuestións. E a verdade é que conta co aprobado, non co aprobado, sino con un notable alto cerca do sobresaliente de toda a poboación española, porque, que se saiba, o príncipe de Asturias non meteu a pata en ninguna das cuestións nas que interveu. E iso é grandioso xa para o país. E aparte deso, é unha persona, según din os entendidos, eu tristemente non o coñezo, non?
pero din que está moi ben formado e que está capacitado para exercer a alta magistratura do Estado. Neste sentido, hai que destacar tamén a normalidade democrática, non? Ti concordas nestas apreciacións que fan Jano e Milagros e Pepe con vexo o que Príncipe? a vosa argumentación vai moi na liña de defensa da persoa e non tanto da institución. Non, a miña nada da institución. Eu creo que unha institución republicana garante moitísimo máis que xa saian presidentes da República máis capacitados, porque, entre outras cousas, están sometidos... Pero un presidente da República é sempre partidista. Non necesariamente. De feito, hai presidentes da República que teñen, evidentemente, historia política e exercen o papel de presidentes da República. E hai sempre alguén que xulga, que é a vontade popular. Outra cousa... Un segundo, dous exemplos. Ti imaginaste de presidente da República propoñerte un banda de outro, a Aznar ou a Zapatero? Non, sí. Ti crees que sería un papel de arbitraxe como está facendo o rei? Estou de acordo, vamos a ver, Portugal ten hoxe un presidente que foi do partido do PDS, o Partido Socialdemócrata, e está cumplindo o seu papel de presidente. Italia, Napolitano, me parece que foi do Partido Socialista e está cumplindo o seu papel de presidente. Eso é perfectamente factible. Eu creo que cando se elixe un presidente, se elixe persoas con visión de estadista e están cumplindo, bueno, Napolitano en Italia foi fundamental para resolver a crise italiana. Pero bueno, agora vou coa segunda parte. Eu creo que plantearse a estas alturas, monarquía ou república, sinceramente me parece que é un debate, salvo que haxe unha maioría do país que opte claramente pola república, e eu saudarei esa nova república, evidentemente, e aí estarei entusiasmado con esa nova república, me parece que é un debate neste momento que non toca. Honestamente, e o digo así con toda claridade, creo que non toca, porque non creo que seña a prioridade dos españois neste momento. Non creo que seña. E máis, creo que é un debate que o mellor algún día haberá que producir ese debate, pero terá que ser nunhas circunstancias de normalidade política e de normalidade social. É o mesmo que sosteño para o caso catalán, pois posiblemente en Cataluña. Non hai por que descartar que no momento teña que haber unha consulta sobre a soberanía. Pero, claro, nunhas circunstancias, nun clima social onde se poida facer un debate sosegado e que o povo poida pronunciarse de maneira tranquila, sen ningún tipo de condicionamento nin de emotividades, de irracionalidade sobre o tema. Por tanto, eu creo que neste momento introducir ese debate, bueno, pues honestamente me parece bastante fora do lugar, cando a gran preocupación neste momento de calquera español é como chegar a final de mes ou como pode ganarse a vida. E por outra parte, ademais, creo que introducir ese debate vai obstaculizar seriamente o gran debate que hai que producir neste país, e é cal é o modelo de país que queremos para o futuro. Ese gran debate que temos que facer entre todos, forzas políticas e axentes sociais. Que modelo de país? A Constitución dou todo o que tiña que dar de sí, e agora temos que reescribir a historia deste país. E eu solamente fago un exemplo para moitos que eu sei que incluso moitos compañeros e amigos de correrías políticas non o entenden. Outro día Matteo Renzi facía nunha entrevista nun diario unhas declaracións que a mí me deixaron absolutamente abrallado. E ten 38 anos Matteo Renzi, e é un home de esquerdas. Matteo Renzi preguntáballe a xornalista, bueno, y usted está pactando con Berlusconi y con Grillo la política del país. Dice, mire, Grillo y Berlusconi son parte de Italia y yo me veo obligado a reescribir la historia de Italia, también con el señor Berlusconi y con el señor Beppe Grillo. Era unha lección de estadista, de persona que ten moi claro que é o que quere para o seu país, que a mí deixou máis un desgrallado. Creo que é necesario trasladalo a este país, que isto é absolutamente imprescindible para sacar a España do foxo e do atranco no que estamos situados, un gran acordo político neste país, busca estadistas todos a través do consenso, é que non hai outra saída, porque a outra saída, o que é imposible que unha parte de España se impoña a outra, é imposible, que volvemos ao enfrentamiento civil, é dicir, isto non ten saídas, non hai outra, e temos que poñernos todos a traballar nesa dirección, perdona. No, perdona ti. Digo que pareceme que a mí que hai moitísimo maior consenso neste momento en torno á figura do príncipe de Asturias que en torno á figura de ningún outro líder político, digámoslo así. Non sei, entón, pois, como están as cousas neste país, non sei, pero sí, claro, pero efectivamente non é unha persoa, de feito é a persoa mellor valorada da Casa Real, ademais da raíña, en fin. Non sei se está situado na casta, perdona, Milagros, ainda.
Está situado na casta. Non tengo ni idea. Bueno, de momento se libra da casta. O mellor sí, seguramente sí, porque na casta ao final estamos situados todos, pero o nos sitúan, aínda que non estemos. Pero de todos os xeitos, de verdade, o que me parece a mí é que absolutamente extemporáneo. Extemporáneo plantexar isto agora é abrir un frente máis que non é preciso abrir. E polo que respecta ao rei, por suposto que como calquera persoa tuvo acertos e tuvo erros. Algúns acertos grandes, algúns erros elefantiásicos, incluso de grandes, monumentales. Pero eu penso que neste momento é de ben nacido ser agradecidos, como tamén sempre estou ca mesma teima de que non se pode facer leña do árbol caído, e penso que neste momento o que cumple é darlle as gracias, agradecerlle o que fixo por España, o que traballou por España, e penso que facilitar a transición democrática creo que é o mellor servicio que se pode facer a España neste momento. Pepe, ti concordas? Sí, eu concordo basicamente con todo o que acaba de decir tanto Milagros como Jano, non? Quería engadir que probablemente en este momento falabades da apertura dun melón agora a República ou Monarquía. Hombre, eu creo que non é oportuno, porque este país ten unha carencia absoluta de talento político, desde o meu punto de vista, de talento político. Aquí non hai estadistas. Un Mateo Rencia, entrevista que citabas ti, Jano, que viña publicada nun xornal este domingo, creo que foi o domingo. Mateo Renzi falaba da integración de todos, de cara a unha causa común que é Italia, que é o país italiano. E preguntaban incluso directamente se veía cerca, dado o fracaso que tivo nas eleccións a desaparición de Beppe Grillo. Dice, non, en absoluto. Hai que contar con ele, está aí e representa a un sector moi importante do país. Bueno, este afán integrador que mostrou, que amosou Mateo Renzi, así lle foi, claro, que foi a terceira vez que un dirixente político italiano acadou máis do 40% de... Bueno, isto non se ve en España, tristemente, non? O Partido Socialista está descabezado. Non sei se falaremos, que temos uns minutos. Despois del. Bueno, tristemente está descabezado e votaremos moito de menos a Rubalcaba. No Partido Popular xa vemos o que hai, non? Hai, entre outras cousas, moita corrupción a que non lle fan frente, igual que hai no PSOE, non? E, hombre, creo que en este momento estamos carentes de líderes con peso, de estadistas que pensen máis alá do cuarto ano electoral, do período electoral, para facer un proxecto de país ou facerlle frente aos grandes problemas que ten o país, que son moitos. Bueno, introducía Pepe o tema do PSOE e como temos os minutos, pois paga pena que os dediquemos tamén a falar da situación no Partido Socialista. Como dicía, unha presentación, bueno, vaise pechando o calendario para proceder a esa renovación no primeiro partido da oposición, consulta a militancia non vinculante, pero consulta aos militantes o 13 de xullo, congreso extraordinario no último fin de semana, o 26 e 27 de xullo, bueno, candidatos arriba da mesa. De momento, candidato, só hai un, o decano da Facultade de Filosofía e Letras de Granada, José Antonio Pérez Tapias, que é da corrente esquerda socialista, bueno, que é o único que está que xa anunciou que se presentará, pero sí hai moitos nomes na quinielas, iso a conforza, pois dai xa moitos días a presidenta de Andalucía, Susana Díaz. Eu non sei vos como vedes bueno, pois este panorama, se vedes algún claro favorito, se o está facendo ben o Partido Socialista, Pepe, están acertando ou Milagros, o que queira. Hombre, eu creo que o panorama está bastante chungo, non, tristemente, porque eu creo que este país necesita un Partido Socialista solvente, prestixioso, que sexa capaz outra vez de ilusionar a sociedade para sacar o país adelante. É fundamental que haxa un Partido Socialista forte, pero eu que vexo, o que percibo dentro do Partido Socialista neste momento é unha loita endiablada polo poder. Resumía Salas, o humorista que publica a viñeta no Correo Gallego todos os días, resumía outro día perfectamente, aparecía na propia viñeta unha serie de puñales manexados polo puño e rosa, non? En plan de ataque permanente, e é a imaxe que están dando. O problema do Partido Socialista é un problema, claro, de encontrar un líder, un liderazgo con ideas. Non se trata de encontrar un líder e despois as ideas, sino un líder que teña ideas. Si na política en xeral hai carencia de talento, eu creo que no Partido Socialista neste momento, como seguramente no Partido Popular, pasa que o Partido Popular está no poder, non? É outra dinámica, sería tema de outro debate, pero está carente de talento neste momento, é que a salvación do Partido Socialista veña de Susana Díaz, que dicían moitos patriarcas do partido, que era unha gran lideresa, que tiña
bueno, que estaba ben posicionada e tal, pero onde está a xestión de Susana Díaz? Acaba de chegar, non? Bueno, pero leva no poder en Andalucía moito tempo. Non é unha recién chegada, sino que estaba aí. E criouse, amamantouse nos peitos do poder en Andalucía, non? Que eso pode ser, ademais, unha debilidade por parte dela. Unha debilidade tremenda, porque, como di Leguina, que é un gran preboste do Partido Socialista, tiñan que pasar todos pola cotización á Seguridade Social fora do partido. É verdade, non? Entonces, bueno, os líderes que están aí no horizonte son Susana Díaz, Eduardo Madina, Carmen Chacón e este que acabas de citar ti de Pérez Tapias. Pérez Tapias da Izquierda Socialista. Bueno, eu realmente non vexo que de aí poida sair un liderazgo. Claro, e sobre todo tendo en conta que se presentan 4 ás eleccións, o partido vai a quedar moito máis fragmentado. Porque a crisis do partido ven moito de atrás, e recordade que fai 6 meses houve unha conferencia política na que na clausura Rubalcaba, entusiasmado, dixo á opinión pública: compañeros, el Partido Socialista ha vuelto. Bueno, pero volveu fragmentado como entrou. Milagros, ti como ves? Coincido con Pepe totalmente en que é moi importante que poda salir deste bacho Partido Socialista, porque é certo que é moi importante para España. Todo o mundo sabe, xa o dixen non sei cantas veces, todo o mundo sabe que non son votante do Partido Socialista. Pero precisamente por eso podo ver máis de fora, non? Sería moi peligroso para España quedarse sin un Partido Socialista e sin un Partido Socialista forte. Chamoume a atención, produceume así como un pequeno respingo que dixeses que íbamos a votar en falta a Rubalcaba, porque o mellor é certo, pero é tremendo tener que votarlo en falta, non? Pero o mellor seguramente é certo. Pero eu vexo, dende logo, que están en unha situación moi conflictiva. Penso que a presidenta da Comunidade de Andalucía é unha persoa que neste momento amosa ter certo liderazgo, pero eu me temo que é certo liderazgo que non se pode rascar moito, porque debaixo ao mellor efectivamente falta o que é unha personalidade política con forza para liderar un partido. Carmen Chacón, que lle pasa? Pois que está no de sempre o Partido Socialista, que é unha persoa que ven da época de Zapatero, entón está perfectamente identificada con unha forma de hacer socialismo que fracasou e que foi cada vez peor, entón penso que non é unha boa opción. E claro, os outros dous, a verdade é que eu non os conozco, pero claro, que non os conozca eu non é ninguna cousa estrana, porque non teño por que conocelos, porque non sigo precisamente moito as consignas e as enseñanzas do Partido Socialista, pero se fosen moi conocidas e tivesen moitas ideas, seguramente os coñecería eu tamén, e entón non é boa cousa que non sexan conocidos, non? E a mí gustaríame tamén que fosen capaces de reconstruir o que é o partido, non tanto como para ganar as eleccións, claro, pero suficiente como para ser unha oposición forte, porque creo que senón é malo para España. Querido Jano, ti tes favorito? Su turno. Vamos a ver. Porque deses que citamos, estadista, ti ves algún? No, primeiro, permíteme fazer unha primeira reflexión sobre o partido. Pero previo, con brevidade. É que todavía moito que falar. Primeiro, facer un diagnóstico negativo do Partido Socialista en solitario me parece que é errado. Eu creo que neste momento as últimas eleccións europeas xa sei que non se poden extrapolar resultados directamente, pero deron unha clarísima mensaxe. La vieja política se ha terminado en este país. E iso alcanza a todos. A todo o escenario político español. O fenómeno Podemos hai que inscribirlo aí, e moitas cousas, como tamén é a abstención, que non lle prestamos moito exemplo. Ocho, perdeu o PP, perdeu o PSOE e perderon prácticamente todos os partidos políticos, vamos a decir, do que é o sistema. Por tanto, ocho, non lle tocou ao Partido Popular aínda este fenómeno da crise, porque, como dicías ti moi ben, está no goberno. Pero tamén está en capela. Sí, por suposto. Tamén está en capela. Ten que pasar por un clarísimo proceso de refundación. Incluso hai fenómenos que agora están vindo o Partido Socialista que van ser fenómenos que veñen para quedarse e que van a afectar todos os partidos, como é o fenómeno de elección de primarias. O Partido Popular non lle vai quedar máis remedio a curto, medio prazo, que afrontar ese mesmo mecanismo para elexir os seus cargos. Dito isto, creo que o problema do Partido Socialista é de non haber feito no seu momento a lectura correcta dos tempos da mudanza que se produciron nos últimos tempos. E isto que o faga a esquerda é
fixo mellor a dereita, que foi capaz de adaptarse aos novos tempos. O Partido Socialista non o fixo, non fixo unha lectura correcta, quedou anquilosado, quedou con un discurso bello, un discurso da socialdemocracia bella. E ese discurso da esquerda progresista, da esquerda reformista, é un discurso que hai que renovar, que hai que reescribir, que hai que reformular. E incluso, eu digo máis, que hai que refundar o proxecto, vamos a chamarlle socialista, progresista, de esquerda democrática, reformista, con vocación de goberno, con vocación... Para hai que refundalo. Non o fixo a tempo. Non o fixo a tempo. Non houve visión política para facelo. E agora temos os resultados que temos. Temos que é o que falta. Non é que falte solamente as persoas, é que o primeiro que falta é un proxecto definido do que quere a socialdemocracia, do que quere a nova socialdemocracia para este país. Non o hai. E paralelamente, ou consecuentemente, o que hai que buscar líderes que encarnen ese proxecto, que dirixe ese proxecto. Non o hai, porque non hai ideas, nin hai líderes. Bueno, hai o que hai, é o que temos. Eu teño a esperanza de que algún deles poida cumplir un papel importante nese proceso de reforma en profundidade e en clave tamén rexeneracionista. A mí a palabra rexeneracionismo me encanta e creo que neste momento estaría absolutamente de moda para todos. Pois creo que ese proceso hai que acometelo. E iso ten que acometer alguén, que vai ser un proceso longo, que ademais vai haber desafíos importantísimos, desafíos de país importantísimos, porque eu non sei se vos opinades o mesmo, pero creo que dentro de 2 anos con eleccións xerais enriba da mesa non vai haber ninguna forza política neste país, nin siquiera cos seus posibles aliados da súa constelación ou da súa posibilidade do seu espacio, que teñan maioría para gobernar este país. E por lo tanto, que hai que plantearse como... É un escenario previsible. Que facemos para sacar este país? E aí é onde terán que emerxer eses homens ou esas mulleres con sentido de Estado, con sentido de responsabilidade e tratar de aunar esforzos, buscar puntos en común, porque é posible buscar puntos en común, buscar acordos para sacar o país do foxo. E isto é o gran reto que ten o Partido Socialista e o gran reto que non pode deixar aparcado o Partido Popular. Que non o pode deixar aparcado. O Partido Popular, se o sometemos a un análisis agora microscópico, e non tan microscópico, tampouco se resiste, vamos. No, pero que a veces hai un problema, que a corrupción vai salpicar, perdón. Os dos... O tema Gürtel poderá dilatalo máis ou menos no tempo, pero eso vai salpicar a todos. O tema da corrupción vai salpicar a todos. A todos. A uns e a outros. Mira, hoxe viña, non sei se viste o periódico El Mundo, que Standard & Poor's, a xencia esta de calificación, está a punto de calificar a Andalucía como bono basura. Polo tema da corrupción e dos desvíos dos fondos de formación e outras historias. Pero hoxe está pagando todo eso e máis. O PP, de momento, non o está pagando. Porque está no poder. Hai toda unha clase política amortizada. Amortizada, deslegitimada para facer esa tarefa de rexeneracionismo. A ver que estamos pechando, Milagros. E ten que acometela. Milagros. Pero moi breve, Pois moi breve, a verdade é que ten España plantexados moitos problemas en este momento e que haxe sentidiño. Temos moitos frentes. Que haxe sentidiño é o que... Que é a recomendación de sempre de Milagros, tampouco é só hoxe, non? Efectivamente. Bueno, Jano, non me dixetes favorito ou non, ti esperas que algún... Pero móllate, home, algún te tira máis que outro. Pois, eu non son dos que evito... Eu creo que ao final, nestas primarias, me temo que Susana Díaz nos vai presentar as primarias. Creo honestamente, que sería un erro tremendo presentarse a estas primarias, porque, ademais, son as primarias que o regulamento non está ben concebido. As primarias deberan de ter sentido se houbera doble volta e os dous candidatos máis votados foran a última volta, porque pode ocurrir un fenómeno que sería malísimo para todos os candidatos, incluso para que se haya designado, que haxa 4 ou 5 candidatos e que haxa unha distribución de votos donde o máis votados hai ao mellor con 20% ou 25%, co que hai profundamente tocado. Eu creo que este risco non o vai... A Susana Díaz non vai asumilo, e ademais a militancia do Partido Socialista votando en segredo é absolutamente incontrolable, imprevisible. E, por tanto, creo que ao final a única persona que me parece que vai concitar maiores apoios, eu creo que vai ser Eduardo Madina, que coa súa é mozo, é xoven, pero, bueno, un home xa bregado, eu creo que é un home serio, creo que é un home máis ou menos formado, e para dirixir o partido durante esta travesía do deserto, vou dicir así, me parece que pode ser unha persona que adecuada. Pepe. Eu desexo fervientemente que o Partido Socialista encontre un líder que sexa capaz de organizar o partido, confeccionar un programa, ter un equipo,
e presentarse ante a sociedade que sexa capaz de ilusionar de novo a sociedade para a gobernanza deste país, como ti apuntabas, Jano, que espéranos retos moi importantes e moi difíciles. Bueno, pois veremos que pasa, deixámolo aquí, pero mañá seguiremos cas mesmas cuestións que hoxe nos tocou abordar. Grazas aos tres, a Jano, a Milagros, a Pepe, un placer, como sempre, tervos no Faladoiro. A todos, grazas por seguirnos. Mañá volvemos a hora de sempre para analizar, como sempre, a actualidade da xornada. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.